Estes cartéis que estamos a ver foron elaborados con motivo das letras galegas por alumnos do IES Valdoasma. Están á espera de saír á rúa, tras combinar arte e literatura galega. Unha iniciativa da que nos fala unha das coordinadoras desta experiencia. A idea é que Paz Andrade era un empresario, entonces a idea deste ano era relacionar as letras galegas coa empresa. Entonces a empresa en Chantada, pues, normalmente son os comerciantes, entonces enseñar a través dos comerciantes a Paz Andrade. Pois o proceso foi buscar primeiro información sobre Paz Andrade, entonces intentar que cada rapaz fixera unha idea distinta sobre a súa vida e a súa obra e que se centraran neso. Entonces tamén explicarlles como se fai un cartel desde o punto de vista da plástica, que é o que temos que conseguir a través dun cartel, e intentar tamén plasmar esa idea. O que é o texto, as letras eran fixas para todos, o sea, o que é o contido do texto era para todos igual, e o que variaba era a idea da que partían uns falaron de onde naceu, outro onde estudou, outros pois que obra literaria fixo, a súa labor empresarial, un pouco de todo, os premios que recibiu, cada un decidiu un tema diferente. E a resposta por parte do alumnado foi positiva? Sí, foi positiva, están contentos, gustalles ademais a plástica, gustalles pintar, gustalles crear, están nunha edad que lles gusta moito, sí. Os cativos confírmannos que así foi e tamén nos explican como fixeron. Pois recortei un periódico de Paz Andrade que o quitei de internet e peguei-no aí con varios, con pegamento e peguei-no na cartulina. Pois collín, fixen o que nos explicou a profesora e empecé a coller colores e fui mezclando hasta que me saliu todo. E a idea do mapa, de onde saiu? Porque estudiou Economía neses países e decidín facer iso. E finalmente saíron á rúa. Entre os comercios que acolleron os cartéis destacan principalmente os restaurantes e bares, onde xurdiu outro proxecto paralelo. Ben, empezou como unha actividade do equipo de normalización lingüística. O que se pretendía era que as cartas dos restaurantes e dos bares da comarca de Chantada aparecesen en galego. A maioría deles estaban en castelán, había algúns que xa estaban en galego, e logo ampliouse a actividade e fixeronse traducción tamén ao inglés e ao francés. Colaboraron alumnos da ESO e de primeiro bacharelato, saiu moi ben. Agora mesmo temos a traducción da Viñoteca, do Daido, o Lucus, non sei se me queda algo por aí, perdón. Bueno, é un servizo gratuito, e creo que favorece a todo o público, non? E o turismo tamén. A resposta por parte dos restaurantes entón é positiva, acóllese con ganas? Sí, apuntáronse desde o primeiro momento, tiñan moitas ganas, gustoulles moitísimo e tiñan presa, ademais, querían telo canto antes. Eu quero aproveitar este momento para ofrecer os nosos servizos a toda a comarca, a todos os restaurantes, bares, se desexan que lles traduzamos algún dos outros idiomas, tamén inglés e francés, ademais de galego, algún documento do seu establecemento, pois que nos lo transmitan, que nos dean un pouquiño de tempo e farase. Achegámonos ata un dos restaurantes que participaron na proposta para que nos dean o seu parecer. Traduciron máis un pouquiño a francés e a inglés porque hai moita xente que ven por aí turistas e eso, é unha pena por non se poder atender debidamente. Entón estades contentos con isto? É unha iniciativa que xa tiña que haber sido feita para min, polo menos uns anos fai xa. É un pecado que veña xente que non, pois eu non falo mas que un pouquiño italiano e alemán e co outro non me dou arranxado, entonces é un pecado. Así, polo menos, témolos ben atendidos. Ben, a verdade é que fixeron unha gran labor. Sí, señor, estou sumamente agradecida. Animas a outro? Sí, eu por min, debíamoslo ter todos, A verdade é que sí, porque, oye, o que nos necesitamos é que veñan turistas a Chantada. E se son da fora e traen moitos cartos, moito mellor todavía. Ben vedes que as letras galegas non deixan de manifestarse. No Colexio Xoán de Requeixo aínda quedan vestixios de tan sinalado día. Deixámolos coas imaxes destas pequenas obras de arte.